Son Diego Korchowski, viñen a vivir aquí a Compostela e 20 anos xa, máis da metade da miña vida. A verdade é que nada, enamoreime desta cidade, dende hai anos organizo eventos de poesía, de filosofía tamén, bueno, todo o que ten que ver coa palabra, o Poetry Slam Compostela tamén, os encontros de poesía no Modus, por exemplo, tamén os organizo que, bueno, por aí pasaron moitísimas poetas, bueno, a verdade é que é algo que me apaixoa, que me encanta, encántame facer isto. Bueno, eu creo que San Pedro é unha parte fundamental da vida cultural de Santiago, tamén das reivindicacións sociais, da vida, digamos, veciñal, non? En mogollón de tipos de cuestión. Despois, é unha arteria da miña vida, o barrio de San Pedro, non? Eu fago moita vida aquí, ao igual que todas as poetas que participaron nesta actividade están moi ben selladas a vida cultural e gastronómica do barrio de San Pedro. Arancha, Alexandre, Pétere e Andrea, elas catro, a verdade que son, bueno, poetas que fan vida aquí no barrio. Sí, eu creo que Compostela ten unha cualidade moi especial que unha das cousas que tene que, por exemplo, hai moito público estudantil que creo que é porque a universidade tamén está, digamos, dentro do tecido da cidade, non? Do casco histórico. Entón, iso permite que cando un organiza eventos de poesía ou culturais, do que sexa, que veña moito público, non? O certo é que a experiencia de anos, o que si é que coñecín moitas poetas que a verdade é que agora están pisando moi forte na escena galega, que teñen pasado polos micros abertos, que tamén teñen pasado polo Poetry Slam, e a verdade é que, bueno, é unha maravilla poder vivir nunha cidade que estea tan viva e que a xente teña tantas ganas de participar deste tipo de cuestión, e que tamén non solamente son estudantes, é xente de todo tipo de edades. Entón, bueno, creo que é unha cualidade moi bonita que ten Compostela de ter unha vida cultural moi, moi activa. Bueno, eu creo que en canto ao grupo de poetas que, bueno, que participaron nesta actividade, eu creo que representan non somente diversidade de temas poéticos, que van dende o social ata a natureza, tamén ao movemento LGTBI, senón que tamén son poetas que teñen que destacan dentro da escena. Algúns son premiados, outras tamén son mediáticas, tamén algunhas delas. Son todas mozas, xóvenes, e bueno, eu creo que é diverso o grupo, non? Cada un toca claves distintas. Creo que son poesías actuais, son poesías necesarias polos temas que tocan. Na miña humilde opinión, a xente que hoxe participou, non falo por min, senón por elas, creo que son moi, moi talentosas.